Comezamos entón o pleno ordinario do mes de decembro, en principio o último pleno do ano. Comeza o primeiro punto de aprobación da acta da sesión anterior, que, como vistes, é a acta do pleno de outubro. Non temos ainda de novo. Entón, bueno, non sei se ten alguma consideración que facer. Non. ¿Verdad? ¿Partido Socialista? Non, bueno, nos tampouco, entón se parece que podemos a votar. Votos a favor da aprobación da acta da sesión anterior, outubro, aprobase por unanimidade. Segundo punto é a moción do Partido Socialista. Ten a palabra cando nos como levamos vendo os membros desta corporación, sobre todo os que estamos na oposición, durante estes 2 anos e medio de mandato, o goberno local está a incumprir, ou máis ben, a non levar a cabo as distintas mocións aprobadas nos plenos, ou a levarlas adiante só a parte que lles interesa. Pero, repito, son moitas as mocións aprobadas e das cales non sabemos nada. Pois ben, os socialistas de ontes non queremos prolongar máis esta situación. Non queremos outro ano máis así. E como derradeira moción deste ano 2021, traemos a este pleno esta moción na que instamos á corporación a tomar o seguinte acordo. Crear unha comisión permanente na que participen todos os grupos da corporación de estudo e seguimento das distintas mocións xa aprobadas nos plenos do Concello coa finalidade de saber cales son, de cando son e por que non se levan a cabo. E convocala cada 2 meses a primeiros de mes para que este seguimento sexa efectivo e se inclúan as últimas aprobadas nos plenos anteriores. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Ten a palabra, por favor, do Partido Popular. Gracias. Dende que Compromiso Outes entrou a gobernar este Concello, vimos observando con preocupación o pouco valor que están a dar os acordos plenarios derivados de mocións presentadas e aprobadas, non executando a maioría dos compromisos adquiridos nese senso. Sin ir moi longe, todos fomos testemunhas no pasado pleno do que manifestou o señor alcalde con respecto á posibilidade de non cumplir un acordo aprobado en pleno. Dixo literalmente: se queremos, non traemos este asunto a pleno e quedamos tan panchos. A nós, esa actitude e ese tipo de manifestacións non nos parece o máis correcto para quen ostenta o cargo de alcalde de Outes. Polo que o noso grupo respecta, ainda estamos esperando a que se fagan efectivos acordos de mocións presentadas por nós e aprobadas neste órgano colexiado. Por exemplo, no ano 19, en octubre, o Goberno Municipal quedou comprometido a que a finais deste 2021 estuveran incluídas en plans ao respecto e licitadas unha serie de obras que relacionábamos nunha moción que foi aprobada, ademais de que se realizara unha valoración económica da totalidade delas antes do día 31 de marzo do ano 2020. Tiveron 2 anos e 12 meses para cumprir co acordado, que ademais vostedes votaron a favor. E que sucedeu? Pois que, finalizado xa este ano 2021, non foron quen de cumprir e faltande a metade das obras aprobadas por licitar. Do punto referente a valoración da totalidade antes do 31 de marzo do ano 20, estamos esperando 1 ano e 9 meses despois de agotar o prazo a que nos den a valoración de 7 delas. Outro exemplo tamén moi significativo é unha moción presentada no mes de novembro do ano pasado que se trata da ampliación da estrada que une Entins con Fontenlos, acordo que se tomou por unanimidade, incluindo tamén, en esta ocasión, os seus votos a favor. 1 ano despois desa ampliación nada sabemos, pero o máis incomprensible é que tampouco sabemos nada da segunda parte do acordo, na que o Goberno se comprometía de maneira inmediata a decentar e limpar a plataforma e as beiras do vial, labor que non supón ninguna complicación, e como todos sabemos,
Despois nos recordamos pleno a pleno dende fai un ano ante a súa absoluta pasividade e a nosa incomprensión ante esa forma de actuar do goberno que ven sendo un exemplo flagrante do pouco respeto que mostran ante os acordos plenarios e do que considero ainda máis grave do pouco respeto que mostran ante as necesidades dos veciños. En canto á execución de varias mocións presentadas por os outros grupos políticos que nós apoiamos porque consideramos nese momento que a súa execución resultaría beneficiosa para os intereses dos veciños de Outes, tampouco temos novas de que se fixeran efectivas. Non sabemos cal é a súa política, señor alcalde. Imaginamos que apoiar iniciativas para quedar ben os veciños e seguidamente pasar de todo, porque xa é triste de que nin siquiera poñan en marcha moitos dos acordos que vostedes mismos valoraron e votaron a favor. E xa estamos cansos de oír excusas que tan habitualmente nos teñen acostumados para justificar a súa lentitude, cando non a súa pasividade e a súa inacción. Temos escoitado decir ao señor alcalde en numerosas ocasións frases deste tipo. Son asuntos moi enfarragosos e aseguro que non son máis que noutras legislaturas. Temos pouco persoal e teñen máis que noutras legislaturas. Ou é culpa da herdanza do anterior goberno e o que herdaron vostedes foi un concello en funcionamento que daba resposta aos asuntos que lle competían. O máis lamentable de todo é que esta parálisis, lentitude e incumprimento de compromisos adquiridos non se ciñe únicamente á falta de execución dos acordos de mocións aprobadas en pleno, senón que se traslada tamén a outros ámbitos. Por poñer algún exemplo, a tardanza extrema na licitación de obras, a tardanza nos pagos aos proveedores e mesmo aos traballadores contratados polo Concello, a ausencia de orzamentos anuais aprobados en tempo e forma que permitan traballar coa economía do Concello en tempo real, dándolle saída ás necesidades actuais dos veciños, a falta de atención aos roubos plenarios efectuados polos grupos da oposición, roubos que na maioría das ocasións non requiren de grandes esforzos por parte do goberno e que a súa atención melloraría considerablemente a vida diaria dos nosos veciños, que é a motivación polo que os facemos. Pois esta moción sale aprobada, esperamos que non teña por parte do goberno o mesmo tratamento que moitas outras, ignorando o seu cumplimento, que sirva, en alguma medida, para mellorar a situación na que nos encontramos. Moitas gracias. Moi ben, no BNG ten a palabra. Sí, bueno, no BNG lamentamos que teñamos que chegar unha vez máis a unha proposta que obviamente imos apoiar do Partido Socialista, pero lamentamos que teñamos que volver a falar dunha cousa tan básica como é a transparencia, como é un diálogo constante entre as forzas políticas que formamos parte da corporación municipal, que é o órgano do poder da veciñanza de Outes. É moi triste que máis de 2 anos e medio despois de comezar o mandato, o goberno aínda non asumira o seu papel. E é que o papel do goberno é gobernar. E para gobernar hai que falar, e hai que dialogar, e hai que chegar a consensos. Porque se non se fai iso, entón están facendo outra cousa moi distinta ao que é gobernar. É moi triste porque xa o ano pasado, dentro do BNG, tivemos que presentar unha moción que é unha das moitísimas que non están cumplindo, pidíndolles transparencia, pidíndolles que se nos informara periódicamente das accións que realiza o goberno ou, cando menos, que se nos informara de en que estado e que pasos van dando coas propostas que se aproban na corporación. Xa non hai que non cumpran os términos mesmos desa moción, na que pedíamos algo tan básico como a transparencia, sino que nin siquiera en ningún momento tiveron intención ninguna de cumplirla. Estamos falando de propostas que non teñen por que supoñer un investimento económico. Estamos falando de propostas que non teñen que supoñer un gasto de traballo do persoal municipal que poida ralentizar outro tipo de cuestións no Concello. Estamos falando de propostas que poderían resolver perfectamente se tiveran intención. Entón, polo tanto, o problema é as ganas de traballar que ten o goberno de Outes, e son cero. As ganas de traballar polo ben do Concello e dos veciños de Outes que ten compromiso Outes son cero e levan demostrando 2 anos. Entón, é moi triste, repito, que cheguemos a esta situación por iso. Nos, como BNG, como grupo político da Corporación Municipal de Outes, tentamos cumprir ao longo destes anos a nosa responsabilidade o mellor que podemos,
dentro das nosas capacidades. Eu penso que calquera vecino pode ver o noso traballo. Levamos presentadas máis de 30 propostas neste pleno, levamos presentados centos e centos, son vostedes testigos, de robos e preguntas. Moitas veces nos recriminan que nos enrollamos demais. Nós cumplimos o noso traballo. Agora quen ten que cumprir son vostedes. Desas máis de 30 mocións podemos dicir que cumpliron parcialmente, porque ningún cumpliron na súa totalidade, 3 ou 4. 3 ou 4, de 30. Na que moitas, repito, non supoñen un investimento económico. Dean vostede unha razón pola cal non se cumpliron máis. E, bueno, en principio, nada máis. Incidir tamén no que comentou a voceira do Partido Popular, que é inaceptable, non? A falta de decoro e a falta de respeto que se ten esta institución, entre outras cousas polas palabras que proferiu o alcalde no anterior pleno, dicindo que, bueno, que se non lles interesara non sacaban adiante e xa estaba, cando se referían a unha moción aprobada nesta corporación municipal. Nada máis. Bueno, moi ben. Bueno, seguindo por partes. Bueno, sí, parecenos ben que vostedes miren porque se cumplan os acordos plenarios. Entendemos que é a súa labor incidir nese punto. E, bueno, nós, na medida do posible, tamén queremos atender a eses acordos plenarios, pero tamén teño que dicir que o goberno ten a súa folla de ruta, o seu programa, un proxecto claro para este Concello, e dende logo non vai renunciar a implementado, polo feito de que tamén se produzan acordos plenarios que se pode cumplir, se cumplen. Esta é a labor do goberno. Sobre a cuestión concreta que plantexa a moción do Grupo Socialista, é que se cree unha comisión permanente. Nós, en realidad, non entendemos a que se está referindo, non? Iso da comisión permanente para dar conta do cumprimento destes acordos, entendemos, non? Porque, efectivamente, xa existen órganos creados, órganos colexiados, que están, por tanto, reglamentados por as normas existentes, como o propio pleno. O pleno é este pleno, como estamos facendo agora tamén, bueno, pois é un espazo de proposta e de control da actividade do goberno. E, por tanto, ustedes poden preguntar sobre esses acordos, non? Pero tamén temos a Xunta de Portavoces, que está reglamentada. Nós temos se non sabía, un regulamento orgánico do Concello de Outes, onde se recolle justamente que hai unha Xunta de Portavoces que igual podría ser tamén un espazo caído para dar conta destes temas se consideran oportuno, pero bueno, xa está reglamentado, é dicir, xa existe un funcionamento, un modo de funcionar. A nos supoño que esa sería a vía máis adecuada para sustanciar este acordo, non? E por eso, bueno, pois, como tal, non vamos a apoiar esta proposta porque xa existen espazos, e eu falo da cuestión concreta que vostede plantexa, para poder levar a cabo esta acción de control. Ten a palabra o Grupo Popular. Pois sí, ten razón, que a nosa labor que mirar polo cumprimento das mocións aprobadas en pleno, e nos cumplimos, pero a súa labor é levalas adiante e executalas, e vostedes non o cumplen, hai unha pequena diferencia. En canto ao que falou da súa folla de ruta, non entendo cal é esa folla de ruta, debe ser facer o que lle dé a gana sin ter en conta para nada as proposicións da oposición que son aprobadas. Non entra nesa folla de ruta cumplir co compromiso que adquire cando se aproba unha moción neste pleno, polo que acaba de decir. Nada. Verena. Ben, bueno, eu penso que despois do que dixemos, tanto o Partido Socialista, o Partido Popular e o BNG, e ademais, falamos de bastantes cousas, deixamos bastantes cousas con relación a isto, pero vostede, señor Mago, dixo dúas frases. Non respondeu absolutamente nada do que dixemos
Ni siquiera se molestou en dicir nos intentamos gobernar, porque está de acordo, porque sabe perfectamente que é a realidade e acaba de admitirlo diante dos veciños de Outes, non rebatindo o que dixemos, porque é a realidade diaria deste concello desde que vostedes entraron a gobernar. Tan sincero de ver como iso. A mí o que me sorprende é que nesas dúas frases que dixo na súa intervención, a ver o que di agora o remate, dicían que teñen unha folla de ruta propia e teñen un proxecto de goberno claro. Eu non sei onde está. Polo menos nin se avisa. Dende longe, nin sequera. Cal é o seu proxecto de goberno? Onde está? O que tiñan no programa que non están cumplindo? O que lle dixeron os veciños na reunión e perderon a libreta e xa non se acordan o que lle dixeron os veciños nas reunións de goberno, do goberno que escoita pero que non sabe escoitar? Onde está ese proxecto de goberno? Non está en ningún lado, non hai ningún proxecto de goberno. Vostedes, dentro do momento no que entraron a gobernar, primeiro, non están ni siquiera executando ou conseguindo executar a maior parte das cousas que se aprobaron en pleno, xa non digo das propostas do resto dos grupos políticos do partido, senón das súas propias propostas. Non as están cumplindo, nin as están sabendo cumplir un determinado tempo razonable, pero que ademais non hai unha folla de ruta clara, porque non están seguindo uns criterios mínimos de cuestións urgentes que hai que atacar e, sin embargo, estánse preocupando por cuestións que moitas veces son secundarias, non por eso menos necesarias, pero secundarias. Entón, digamos, onde está esa folla de ruta? Non hai folla de ruta. E mire, ainda que vostedes teñan intención de ter un proxecto, e digo intención, que vostedes teñan o seu propio proxecto, ou teñan esa posibilidade de ter un propio proxecto, non quita de que se teñan que ater ao que diga a corporación municipal, porque niso se basa a democracia. O é que a democracia é que cada 4 anos escollemos a un gobernador de turno que decide unilateralmente o que sae da gana. A democracia é o diálogo constante da sociedade. A democracia é o diálogo constante dos representantes que estamos aquí sentados intentando levar as mellores propostas para a veciñanza de Outes. Eso é a democracia. Non é que nós temos as nosas ideas e íamos facendo o que igualmente podemos. Non funciona así, señor González. O que debería aprender, máis alá de dialogar, que tampouco saben, é a escoitar. E niso quedarles moitísimo papel. Moi ben, desculpa porque tiña que ter intervido o portavoz do Grupo Socialista en primeiro lugar porque me plantexou a moción. Disculpa. Vamos a ver. Pareceme lógico e normal que vostedes teñan unha folla de ruta e que intenten seguir. O máis normal do mundo non van seguir a miña ou a dos do resto da corporación. O que xa non me entra a min é que vamos a seguir a nosa folla de ruta e saberemos se os acordos plenarios se poden cumprir. Aí é onde me falla a min a folla de ruta, a súa, a miña e a da corporación. Claro que teñen elementos para saber como levan as obras, pero justamente a política permítenos ao resto da corporación usar outros elementos, como son a creación dunha comisión. E iso é o que eu estou facendo neste momento. Intentar crear unha comisión para facer un seguimento do que a nós nos interesa, que xa escoitou vostede o Partido Popular, que xa escoitou o BNG. Eu xa non vou especificar, que xa non quixen especificar na mesma moción todo o que deixou de levar a cabo. Pareceme normal que vostede queira seguir a súa folla de ruta, pareceme normal que eu, como oposición, use o direito que teño a solicitar unha creación dunha comisión para o seguimento destas mocións. Bueno, pois, a verdade, pouco máis que dicir que dixen ao principio, non?
existen órganos xa regulamentados para desenvolver esta labor. Pensamos que eses son os que donde se teñen que levar a cabo estas medidas de control dos acordos que se tomaron no pleno, e nós vamos a facer referencia e vamos a facer referencia a estes órganos para que vostedes fagan esta labor de control. Se les parece, procedemos a votar. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Aprobase a moción por votos a favor dos grupos da oposición e abstención do grupo. Ben, agora temos simplemente unha dación de contas do plan de control financiero que se leva a cabo a intervención. Non há lugar a debates, saben como son as dacións de contas e, bueno, eu antes, hoxe, cando vin o punto, estaba reflexionando de que antes todos os plenos empezaban con dación de contas, non sei se vos lembrades, e agora, pois, había tempo que non había unha dación de contas, que era un primeiro punto que pasábamos directamente. Bueno, non ten máis que dicir sobre este punto. Como non se vota, pois non sei se queren dicir vostedes algo, pero non hai nada que comentar. Vale? Bueno. Temos as preguntas do pleno anterior, ainda que non está acta, pois se queren poden plantesalas. Sí, temos. Empiezo? Sí. Ben, pois a primeira pregunta é a seguinte. Según o decreto da alcaldía do 7 de setembro do 21, celebrouse un contrato menor de servizos cunha empresa por valor de 12.100 euros denominado roteiro emocional dos carpinteiros cos pés mollados. Queremos saber en que consisteu esa actuación e con que concepto, ou concepto, se houbera máis de un, se corresponde concretamente este servicio. A ver, xa foi presentado este roteiro emocional, non estou seguro se xa foi presentado onde vostedes fixeron a pregunta, pero, bueno, xa está, digamos, en funcionamento mesmo. O roteiro emocional, basicamente, do que se trata de algo máis que o roteiro físico, onde un visitante ven a ver o que sexa, neste caso, a ruta dos carpinteiros cos pés mollados, os vestixios das antiguas carpinterías de Ribeira, senón o que trata de haber unha experiencia un poquinho máis enriquecedora onde alguén lle conta como era esta labor, neste caso esta industria, esta profesión. En que consistiu o servicio? Porque vexo na propia proposta, porque xa poden ver no propio produto, que vostedes agora poden ir á página web do Concello de Turismo e baixar, digamos, con un código QR, pois todo o recorrido desa ruta emocional. No Porto do Freixo, que é onde comeza, poden con un código QR ir vendo en que consiste. Básicamente consiste en que vas andando polos puntos e vas tendo unha serie de, digamos, en cada un dos sitios vanche contando unha historia co teu móvil, evidentemente, non? Pois un carpinteiro de Ribeira contache como se facían os bancos antes, hai unha recreación en 3D de como era o que vai ser o culto esteleiro, etc. Entón, os servizos concretos, desenvolvemento dun HTML con web service, desenvolvemento de contidos digitais e virtuais, diseño gráfico de interfaces de usuarios e localización de recursos, traballo de campo e documentación para determinar os puntos e os contidos do roteiro e selección de persoeiros, se son 5 ou 6 persoas que se entrevistaron, fixeron uns vídeos moi bonitos, agora se están poñendo, pensamos nós, agora mesmo na web de turismo, no Facebook, na rede social de turismo, e o que se trata é iso, de enriquecer un roteiro que xa existía e que de por sí era moi atractivo, pero ahora se enriquece máis. Sí, nada, moitas gracias por explicarnos que é un roteiro emocional con tanta intensidade. Máis ou menos... É emocional. Efectivamente, máis ou menos xa sabíamos o que era. A nosa pregunta era en que foran invertidos 12.100 euros o Concello de Outes. E, bueno, xa nos dou unhas lixeiras indicacións de onde gastaron vostedes 12.100 euros. Teño que dicir, disculpe, que está financiado ao 90% polo Grupo de Acción Local Pesqueira. Non o dixen, pero digo,
Bueno, pero as subvencións que dan outras institucións ao No, Concello no, no. tamén, os cartos dos veciños e outros. Simplemente... E igualmente hai que tratarlos coa correspondente responsabilidade e prudencia. A nos parece que están ben gastados. Perdón. Seguinte pregunta. Seguinte pregunta. O pasado 17 de novembro do ano 21 deste ano, o señor alcalde decretou a aprobación da conta justificativa do Fondo de Compensación Medioambiental na que se inclúe o suministro de balados ambientais, que, polo que vimos no libro de decretos, xa están pagados, unha orden de pago do 27 de outubro. Ben, vemos que a día de hoxe, é dicir, a día de hai un mes, estes balados non están colocados nas súas ubicacións de destino. E queremos saber cal é a razón de que non o estean e cando pensan instalalos. Bueno, estes balados xa están, digamos, de tempo marcados e acopiados, digamos, polo Concello. Polo momento, pois non houbo aínda o tempo para colocalos por parte de que se coloca na súa brigada de obras. Agardamos que se coloquen ao longo do mes de xaneiro. Que se coloquen ao longo do mes de xaneiro. Iso é a nosa previsión. Ben, pois non está mal. Desde outubro, desde o 27 de outubro están pagados, e supónse que acopiados tamén en ese momento. Pois, 3 meses está ben. Hai moitas cousas que facer. Irónicamente digo que está ben. Sí, te entendí perfectamente, señor Beatriz. Vale, seguinte pregunta. A seguinte pregunta é: dende hai un tempo estamos asistindo con preocupación a un grave problema de desabastecemento de suministros a nivel mundial. Non sabemos se esta situación pode influir no desarrollo da execución do proxecto mellora enerxética de diversos alumeados exteriores do Concello de Outes, subvencionado polo IDAE. E por iso podemos saber, primeiro, se consideran vostedes que este problema pode influir no desarrollo da actuación, se teñen algún dato ao respecto. E a segunda pregunta é cales son os prazos de execución e os tempos que teñen estimados para rematar a execución desta actuación. Vale. Bueno, aproveitando esta pregunta, vou dar unha boa nova, penso que para todos, para o Concello, posto que recordarán ustedes que fixemos unha segunda adxudicación deste proxecto, a adxudicación que, como non foi de novo recorrido ao TANCAL por unha das empresas, o TANCAL, Tribunal de Defensa da Competencia de Galicia, o Tribunal Administrativo da Competencia de Galicia, bueno, pois resolveu onte mesmo, bueno, pois desestimando este recurso, e hoxe mesmo xa procedemos a asignatura do contrato coa adxudicataria. Ben, entón, prazos. Dende a asignatura do presente contrato, que sería hoxe, entendemos, pois temos que facer a acta de comprobación, a acta de implantación do proxecto con máximo nun mes. O prazo de execución das obras será de 6 meses, vale? E dita execución ten que comenzar nos 15 días seguintes ou da firma da antedita acta. E unha vez finalizada a recepción terá lugar no prazo de un mes. Sobre o que vostede comenta do desabastecemento de materias primas, ministros, etc. Bueno, sí que son conscientes, pero é un problema en todo caso da empresa. Non é un problema, pode ser un problema noso, pero a empresa é que ten que cumplir o contrato que se comprometeu a cumplir, entendemos nós. Non sei se en algún momento pode haber algún tipo de problema que derive, pero en que non se poida cumplir estes prazos, pero a empresa, de feito, incluso ofertou unha reducción de prazo de execución. Bueno, pois, nós asinamos o contrato acorde ao que temos previsto. Efectivamente, é un problema da empresa, pero que repercutiría seguramente na actuación que se vai a facer. Sí, a empresa fixo unha reducción de prazo de 4 meses, que debo recordar, en un momento en que non había este problema de desabastecemento. Outra cosa que acaba de decir, non entendí moi ben, di que firmarán o contrato e que farán dentro dun mes a acta de replanteo. Non, temos un mes para facerlo. Sí, pero eu quero recordar, se non estou equivocada, que no prego de condicións pon que o prazo de execución comeza cando se firma a acta de replanteo.
É dicir, que serían 6 meses despois de ese mes que teñen. Pois vou aproveitar para, ainda que non é un turno de rogos, para facerle o rogo de que non se durman os laureles, porque o prazo de unidade, ainda que pode ser ampliado probablemente, acabase no mes de xullo, é dicir, andan apuradillos. Penso que temos información diferente, posto que o prazo de unidade creemos que acaba en decembro de 2022, porque houve unha ampliación de 6 meses derivado do estado de alarma, se non me equivoco, de los 30, dos 28 meses pasou aos 36. Bueno, que non sea un motivo de relaxación na súa labor. Non o vai ser, estamos, agardemos que chegue a bo porto e que por fin se paga a luz. Non temos máis preguntas. Non, do pleno anterior non. Temos dúas preguntas do Partido Socialista do pleno anterior. Sí. Decía, o pasado mes alertei neste mesmo pleno comunicado da presencia duns animais non moi ben queridos por diferentes rúas da nosa vida. Referíamos as ratas, pero non quixen decir. Xa lle dixen que ia preguntar se fixeran algo, polo que as preguntas que lles deixei para a súa resolución en torno a este tema eran: a día 25 de novembro, e pasado un mes de que os puséramos en alerta, fixeron algún trámite ou estudo da aparición destes animais no concello? Está solucionado o problema? Bueno, según me comenta a concelleira, Ramo iba a facer unha pequena broma, porque entre outras cosas concelleira de medio ambiente tamén os dereitos dos animais. Bueno, en fin, o que estamos falando é de facernos de determinados animais. A última desratización produciuse o 28 de outubro. O mesmo fixo un día que vostede fixo a pregunta no pleno anterior, non. Bueno, xa digo, en ese caso os dereitos dos animais están conculcados de forma clara. Seguinte pregunta. O mes pasado levamos tamén unha moción polo tema da gratuidade dos viaxes de algúns rapaces e rapazas do noso concello, que, como falábamos naquela, tiñan problemas para cazar setas ou non. A nosa pregunta era: día 25 de novembro do 2021, ademais da entrega de sinaturas que fixeron os afectados na propia Xunta de Galicia e no noso concello, foron vostedes quen de falar cos responsables de mobilidade da Xunta de Galicia para chegar a algún tipo de acordo? E cal foi a solución tomada a día, supoño que era 25 de novembro? Bueno, vamos a ver. Justamente, ese mesmo día, o 25 de novembro, nós, despois de recepcionar as sinaturas das familias, o que fixemos foi dirixirlle un escrito, acompañando esas sinaturas, en este caso, a Dirección Xeral de Mobilidade, que nos, perdón, é a Conselleira tamén de Infraestructuras. Entón, tivemos unha resposta que lle leo literalmente o 7 de decembro de 2021, porque sirve para que xa foi trasladada, por certo, ás familias, bueno, algún dos representantes desas familias. A resposta ao seu escrito de data 25 de novembro de 2021, que tivo entrada no meu gabinete pasado 1 de decembro, no que me trasladara que na actualidade a mocidade do Freixo do Concello de Robo e do Concello de Outes non poden beneficiarse das viaxes gratuitas que ofrece a tarxeta Soben nova, permítame que ante todo lle exprese o meu agradecemento por facernos chegar a súa preocupación en relación con este asunto, dado que estamos a falar dunha iniciativa social impulsada pola Xunta de Galicia co objetivo de fomentar o uso do transporte público entre os máis novos, ademais de ser unha axuda económica importante para as familias. Ao respecto, comunico que do outro lado do seu escrito a Dirección Xeral de Mobilidade, porque non só se apuntaba a cuestión da tarxeta SOB, senón tamén a posibilidade de cambiar os horarios, para que dé o servizo que derivaría en poder utilizar a tarxeta nova, tarxeta nova, xente nova. Dou traslado do seu escrito a Dirección Xeral de Mobilidade para que dentro do Servicio Provincial da Coruña o responsable do contrato en cuestión se poña en contacto con esa entidade local para coñecer a problemática con detalles e se analice toda a información na procura de aclarar unha solución. Eu falei por teléfono xa co delegado provincial, co director xeral de Mobilidade,
co delegado territorial da Dirección Xeral de Mobilidade, disculpas, xa falei con ele e se comprometeu esta semana non, senón a que ven a trasladarnos unha resposta a esa petición. Pois, gracias por dúas cousas. Primeiro, por levalo tan asiña a donde tiña que levalo. Agora, se me permite, vou facer un pequeno... Din vostede que esa carta xa tuvo 7 de decembro e a maiores que despois, non sei cando, falou o responsable que lle transmiteu que dirán algo dentro de 15 días. Eu só digo eu que ao mellor estamos esperando a comisión pertinente que sabe o grupo de goberno tal que corresponde para anunciarnos as conversas que tuveron sobre este asunto. Digo polo tema que decía vostede da comisión de portavoces. Eu como portavoz hasta hoxe que me contestou vostede a pregunta non sabía nada do tema, como de moitos outros, por iso hoxe tamén levei esa moción a casa. Gracias por levar. Esperemos que se solucione antes de fin de ano. Sí, esperemos. Temos agora unha serie de preguntas presentadas por escrito en tempo e forma, en concreto por BNG, e despois pasamos ás preguntas orales. A primeira pregunta vai un poquinho relacionada en espírito á moción que aprobamos no pleno de hoxe, e é que vai rematar o 2021 e o seu goberno non terá presentado nin aprobado un orzamento para o ano vixente, nin siquiera para o ano que ven. Tampouco temos constancia de ninguna negociación, cando menos connosco, para a aprobación do vindeiro post-2022, que, como todos os anos, hai que sacar nestas datas e que, nesta ocasión, remata o prazo a comezos de febreiro. Teñen pensado, non sei, pasouselles por a cabeza, nalgún momento, dialogar co resto dos grupos municipais? Por que decidiron prorrogar o orzamento do 2020 outra vez? Pensan prorrogalo tamén para o 2022? Bueno, pasousemos por a cabeza, non vai a creer vostede. Sí, temos pensado dialogar con outros grupos, de feito, estamos facendo. Estamos dialogando xa con algunos grupos, veremos. Trataremos de dialogar con todos. En canto ao orzamento, por que pregunta vostede por que non temos orzamento 2021. Bueno, nós no seu momento, efectivamente, iniciamos, como vostedes saben, unha negociación con vostedes, entre outros, fundamentalmente con vostedes. Bueno, non é que fora justamente que se desenvolvera de forma moi eficiente, moi rápida, desde o noso punto de vista. Finalmente valoramos que bueno, como era oportuno, que sería adecuado prorrogar os orzamentos de 2021 porque creíamos que era viable prorrogalos os de 2020 para 2021, perdón, era viable desde o punto de vista do funcionamento do Concello e creo que estamos acabando o ano e que imos, bueno, pues, a pecharse de forma satisfactoria, non? Este ano, este exercicio económico. En canto aos orzamentos de 2022, a nosa intención é presentar un proxecto de orzamentos en 2021. Así que, bueno. En canto a pos, non respondeu... En canto a pos, é do que estamos falando, que si estamos negociando con grupos para o pos. Si estamos falando, si. Pensei que se refería aos orzamentos. Bueno, cando menos vou intentar ser o máis breve posible. Sorprendente, non, escoitalo, porque tivemos unha xuntanza, polo menos o BNG co goberno, polo tema do orzamento do 2021, creo que foi en maio, corríxame, que queres, eu penso que por a altura de maio, xa do 2021, naquele momento nós pedimos unha información que nunca nos chegou, entendemos que, bueno, a esas alturas era entendible que quixeran prorrogar os orzamentos, pero, cando menos é sorprendente, que pretendan aprobar os orzamentos do 2022 co 2022 xa comezado, cando en maio deste ano estaban planteándose facer os orzamentos do ano vixente. O lógico é que, se naquele momento se tomaron a decisión de prorrogar os orzamentos un ano, a estas alturas xa tiñamos que estar votando, cando menos neste pleno, os orzamentos do ano que entra.
É dicir, non ten sentido ningún máis alá da súa deixadez habitual. E en canto ao pós, entendemos que estará falando co resto dos grupos, pero un mínimo de información, aínda que non negocien ou non queiran pactar nada con nós, por motivos que descoñecemos, sería de agradecer. Un mínimo de información. Terán no seu debido momento. No seu debido momento. Moi ben. Sí, pregunta. Bueno, pois, como está quedando máis que claro patente de todo este pleno, creo que a moción presentada antes polo compañero do PSOE creo que é máis que necesaria dadas as circunstancias de como está transcurrindo as formas de gobernar por parte de Compromiso Outes aquí no noso concello. Efectivamente, aludeu vostede, quiso afearnos, ou así o entendín, polo menos, o feito de que xa había determinados organismos nos que os voceiros podíamos ser informados, ou os grupos podíamos ser informados se non era necesaria a creación dunha nova comisión. Pois ben, como lle decía o señor González, nesos outros organismos nos que vostede debería dar conta e debería informar a nós, pero tamén a toda a veciñanza do Concello de Outes, que é para os que gobernan, non o fai. E por que digo todo isto? Porque cando o BNG registrou a moción para a defensa dos intereses da veciñanza do Concello de Outes fronte aos proxectos, aos distintos proxectos dos parques eólicos no noso Concello, un dos puntos que recollía aquela moción presentada por este grupo, insisto, era que o Concello xestionase os rexistros de mananciais de agua veciñal para a súa protección ante a implantación dos parques eólicos. No seu momento, vostede, pouco máis que nunha casa da cultura con uns cuantos veciños, pouco máis que quiso ridiculizarnos, dicíndonos que estábamos facendo, meterse medo a xente, que era o que queríamos facer, se Aguas de Galicia iba a empezar a colocar contadores, non se lle respondemos que non, que tiñamos a información de outros concellos en situacións parecidas e o que colocaban eran caudalímetros, non contadores de agua, e ainda así sería un mal menor antes de perder as traídas de aguas veciñais. Pero a usted todo aquilo soáballe irrisorio. Aproveitaba para ridiculizarnos e para vendernos ante os veciños como que nós éramos os alarmistas que mira aquí a que están liando porque nos caen 6 parques eólicos no Concello de Outes. Pero agora resulta que ao cabo de case 3 anos é vostede quen se reúne cos veciños de Outes nas súas reunións parroquiais e lle aconsella que registren as traídas veciñais e que a fagan eles pola súa conta e risco e sobre todo asumindo eles a cuantía económica, non? Algo que nos entendíamos que o Concello de Outes era quen de facelo. Entón a pregunta é moi fácil: por que agora, 3 anos despois de ter coñecemento da implantación dos parques nos nosos concellos, no noso concello, non era importante registrar os mananciais, ahora si o son, ahora si o recomenda, igual que non eran líneas de evacuación e ahora tamén as son. Entón, a nosa pregunta é: por que seguen sen cumprir con o punto da moción que era que asumira o Concello de Outes o rexistro dos mananciais das aguas veciñais e de todos aqueles mananciais que haxe que proteger a implementación dos parques eólicos? Bueno, remató usted, ¿verdad?
vamos a ver, vostedes o que propoñían naquela moción era que o Concello proceda a ter un registro de todos os bens patrimoniais en Valenciano. E nós o que dixemos en aquel momento que non nos parecía lógico, porque así o entendíamos, por lo menos eso foi o sentido que entendemos desa moción, que o Concello registrara as augas valencianas dos veciños que non están registradas. Eso foi o elemento fundamental que nós dicimos, como ímos nós a registrar as augas dos veciños? Eso foi o elemento digamos, discordante, non? Entón, neste caso, non cambiou absolutamente nada, non cambiou absolutamente nada, e nós, evidentemente, os veciños que viñeron a preguntar sobre estas cuestións e tal, neste caso hai algunhas augas registradas, evidentemente, se hai augas registradas, pois están máis protegidos como diante desta cuestión. E o que fixemos foi, na charla que se desenvolveu, sublinhar ese feito, pero, repito, unha cousa é que os veciños resisten as augas e outra que faga o Concello. Eu creo que é bastante lógico. Nós, no punto en cuestión, ao que fai vostede referencia, o que pedíamos explícitamente é que o Concello de Outes asumirá o custe económico dos estudios necesarios daqueles mananciais que se viran afectados pola implantación dos parques eólicos. Porque a súa resposta foi: que me están pedindo? Que resisten todos os mananciais de todo o Concello? Non, vamos a empezar polos que están protegidos. E ainda así, hai moitas cousas que poderíamos estar aquí falando e discutindo durante moito tempo, pero non nos vai a levar a ningún acordo, non? O suministrar agua potable a calquer veciño, a calquer propietario, é unha obriga do Concello. É unha obriga do Concello. Non nos saltemos tampouco cousa. Outra cousa é que haxa traídas mananciais no noso Concello que son de vello. Pero isto era justamente o que lle pedíamos. Non, usted tiña que ter posto en valor o suficiente o risco que corrían esas traídas. Que lle vai dicir vostede agora, señor González, aos veciños de San Cosme ou do Freixo se non resistan os mananciais cando queden sin agua? Que lles vai dicir? Non o fixéxedes. Eu dixemos na charla aquela que o fixérades. Eso é como asume usted a súa responsabilidade como alcalde neste Concello. Nin informa, nin orienta, nin asesora, nin axuda. Usted o que se dedica a facer é a dar charlas e información que nun sitio di unha cousa e 2 meses despois de outra ou cousa totalmente oposta noutro lugar distinto. O que está facendo ao final é desorientar e enganar os veciños de Outes, que foi o que quiso facer desde o primeirinho con este tema, só que non lle falta o valor suficiente para decir mirade, non, eu quero os parques eólicos que me veñen moi ben e ao fin e ao cabo a mí nin me fan ruido, nin me van estropear a agua, nin nada parecido. Acabou vostede? Sí. A seguinte pregunta. Va manter o reforzo do PAI no primeiro trimestre de 2022? De ser afirmativa a resposta. Por qué? Porque como solo negociaron hasta finales de decembro, pues tenemos que ir mes a mes preguntando que vai pasar. Aquí pon de non ser afirmativa a resposta, porque... Sí. Bueno, sí que afirmativa, casi con toda a seguridade, sí que imos a manter ese reforzo, entre outras cousas, porque no período de apertura de matrícula que se produciu hai unhas semanas, se incorporaron, porque está funcionando ben ese servizo, 5 rapaces máis, entre 4 e 5 que con menos dun ano, por tanto, vai ser preciso seguir reforzando este servizo. Pero, entón, non nos quedaremos cortos, se houve novas incorporacións, están facendo
están falando cos traballadores do PAI das necesidades que poda haber? Porque se incorporaron as bebés, o problema está nos bebés, justamente. Esa é outra pregunta, señora Suárez. Que quere que diga? Nós temos un diálogo constante cos traballadores, se parece ben, sabes, a segunda pregunta. Eu creo que xa contestei, verdad? Que obras teñen previsto comenzar no primeiro trimestre de 2022? Bueno, as obras que temos previsto comenzar no primeiro trimestre de 2022, se todo vai ben, Se todo vai ben, que non chova. podo contestar, digo, por respetar os turnos, non? Respetei a vostedes cando falaba e agora está falando. Se todo vai ben, a previsión, se o suministro de materiais do mercado global permite tamén, de que se empecen a obra da mellora da eficiencia enerxética do alumbrado público do Concello, a reforma da ERA, que tamén xa foi axudicada, tamén, entre outras cousas, sí, se a circunstancia meteorolóxica o permitan, porque tamén influyen moito nas obras, pois iniciaránse as obras do pós-2021 xa contratadas e tamén se continuarán na anualidade a anualidade correspondente a 2022 das obras de Agaler, concretamente o Camiño Viladomonte a Sendón e as obras de Tatasoiro. Esas, como mínimo, seguramente hai alguma máis, pero por ser cautos pensamos que esta sí. Esa digo, con cautela, porque... Nós traemos as preguntas por escrito antes, en prazo. E a pregunta é: que obras teñen previsto comenzar no primeiro trimestre de 2022? E eu contestei, me parece. Non. Bueno, Vostede acaba de dar, hai duas pinceladas, a reforma da edad, se vostede a non está contenta con a miña resposta, pois o sinto moito. Eu relatei o meu turno. Seguinte pregunta. pero usted terá que teñer a súa resposta á pregunta. Ou usted responde o que lle ven ben? Vale, pero non teño máis que dicir. Quere vostede facer a seguinte pregunta e a ver se acabamos o último pleno ano como é debido, non? Por que decidiron en que investir o diñeiro dos seus destinos en consultar co sector, xa que tanto pachendearon de que ian buscar consenso e un diálogo permanente? Parecelles ben o que están a facer dende o goberno? Bueno, nós creo que mantemos un diálogo continuo co sector do turismo, e creo que se están facendo cousas moi interesantes do punto de vista turístico, sempre en apoio ao sector, en consonancia co sector, non? Pasa que, efectivamente, hai cuestións que por eficacia e pola premura que é necesario tomar decisións, pois, como foi este caso, pois a decisión que toma o goberno, que, entre outras cousas, é un goberno legítimamente elegido por os cidadanos de Outes, e creemos ahora, van a inventar vostedes outra democracia. Bueno, se vota a corporación, non? sí, vale. Debe de pensar que estamos nunha perdón, déxeme rematar. Entón, como estou comentando, en este caso, pues, tomamos esta decisión, me parece que é unha boa decisión e que vai contribuir a mellora do atractivo turístico da Vila da Serra. Bueno, reitero, vostedes din unha cousa fan totalmente a contraria, se din que van a ter un diálogo constante co sector e mesmo nun diñeiro que vai justamente destinado a este sector sin falar absolutamente nada, nin botar unha serie de chamadas, nin convocar unha reunión urgente, se pode fazer perfectamente, bueno, podemos ter moitísimo de vostedes. Realmente podían ter feito, non teñen excusa ninguna, por moita premura que houbera. A parte, outra cuestión, eu penso que hai moitas outras cousas que influen máis no turismo de Outes que esta obra, que nos alegramos de que se fala, porque é unha proposta do BNG que se arranxa a Praza do Concello, pero hai outros lugares onde se pode propoñer e onde se pode sacar dinheiro para isto. Sinceramente, vostedes din que foron o goberno que
elixido democráticamente, porque está en minoría, o que escolle a veciñanza, e se non sabe, léase un poquinho a lei electoral e como funciona o sistema institucional deste Estado, e que escolle a veciñanza é a corporación municipal, e é quen escolle, nese caso, ao goberno. A alcaldía que é que non enseña o goberno, que é unha cosa moi distinta. Nada máis. Seguinte pregunta. Que xestións fixo co goberno galego? Iba a comentar outra cousa, pero mellor deixamos o tema dos diálogos, non é? É curioso a maneira que ten dialogar vostede cos sectores. Que xestións fixo o goberno galego para solventar e demandar o arranxo da situación no tema da pediatría no centro de saúde da nosa localidade, de Outes, do noso concello e tamén dos concellos. Se era coñecedor da problemática que había nos concellos de Feixi, que xestións fixo para solventar a situación. Bueno, nos mesmo lle enviei un escrito por 19 de outubro a señora Eloína Núñez, que é a xerente da área sanitaria Santiago Barbanza, indicando o malestar por non se cubrir desta praza que ademais estaba previsto que entrara en baixa con permiso para, se non me equivoco, para que o facultativo dera clase na universidade. Estamos indicando o noso malestar e estamos a que resolver o problema canto antes. Eso foi o que fixemos, non tivemos resposta, pero eso foi o 19 de outubro, foi cando fixemos esta xestión. É curioso porque justamente o día que nos denunciamos a situación do pediatra de que fixemos público. Porque, non, a ver, gustaríanos tomarnos suficientemente en serio esta situación, porque desto vamos ter moito que falar durante os próximos anos. Eu creo que, vostede parece que soga máis, ou lle gusta máis un pouco ir a improvisación e, según lle van surgindo as cousas, pois vai atopando solución. Ahora, por exemplo, hai outra serie de cuestións que parece que non fai caso e de repente decide escoitar, decide recoñecer ou forcelas. Para mí foi moi grato ver que por fin lle van a dar outra salida tamén a unha moción do BNG e van a facer, a parte dun museo, unha escola no museo da Broma. Pero co tema de pediatría é que a este señor, digolle para que se vaya antepoñendo ao facultativo, é profesor na universidade, como vostede ben di, co cal ten unha xornada compartida, vai a faltar tempo. En reunións que tivemos nas comisións de atención de primaria, o director de primaria xa nos trasladou que a súa intención era deixar a Outes con un pediatra 3 días por semana solo, en canto este facultativo se xubilara. Entón, eu creo que debería estar atento para intentar prever un pouquinho esta situación, porque antes ou despois, por desgracia, vai se dar. E, creemos que algo máis poden facer para solventar o problema que escribe a xerente. Siguiente pregunta. Siguiente pregunta. Mudaron de opinión con respecto ás obras de rehabilitación da Ponte Nafonso? Ou segue pensando que é unha rehabilitación respetuosa co patrimonio e que a Ponte Nafonso vai quedar moito mellor do que estaba? Palabras estas coas. Nós seguimos pensando que a Xunta de Galicia debe velar por o correcto desenvolvemento desta obra, tanto do punto de vista técnico como do punto de vista patrimonial. Iso é o que pensamos. Pero,
se esa circunstancia non se dá, ou cando menos se sospeita que non se dá, digo eu que o representante, o maior representante do Concello e dos veciños e veciñas do Concello de Outes, que é o seu alcalde, terá que defender os intereses destes veciños, non? Veremos. Ou non? Veremos no... Cando acaben a obra ou temos que esperar o próximo verano? Aí se queda a resposta á pregunta, señora Suárez. Teño el agora, podo facelo agora? No, porque primeiro, evidentemente, ten que facer o Partido Popular. Bueno, rematou o turno de preguntas. O Partido Popular ten unha pregunta oral para ser contestada na medida do pleno. A primeira é que nos sorprende que este ano non se trouxera a pleno a proposta de aprobación dos días festivos locais para o ano 22, correspondentes ao noso Concello, tal como se ven facendo tradicionalmente ao redor do mes de outubro. E a pregunta é que gostaríamos saber por que este ano non se procedeu da maneira habitual. A segunda pregunta é a seguinte. Según un decreto da Alcaldía, de data 14/12 deste ano, o señor alcalde abocou na súa persoa a competencia delegada na Xunta de Goberno Local para o caso da adjudicación das obras da reforma e mellora da EDAR de Outes debido a un tema de prazos, xa que o convenio firmado entre o Concello de Outes e Augas de Galicia especifica que hai que facer a adjudicación antes de que finalice a anualidade do 2021, porque Augas de Galicia é unha entidade que financia parte desta actuación, como todos sabemos. Entón, o que queremos saber é que cal é a razón para que 5 meses despois de finalizar o prazo de presentación de ofertas para concursar a execución desta obra, que foi o día 14/7 do 2021, o prazo de finalización da presentación de ofertas, que pudo ser empezado o proceso de solicificación, por que non se procedeu á adjudicación da mesma ata agora, e se fixo desta maneira, pois, quizá precipitada? Contestará, señor interpelante. O BNG ten alguma pregunta oral? Sí, unha pregunta oral en relación ao PAI, e é justamente o que comentou antes a nosa voceira, até que momento van a prolongar o reforzo do PAI e consideran que é suficiente, tendo en conta todas as incorporacións, teñen conversado isto cos traballadores e traballadoras municipais do PAI e que nos den unha explicación sobre isto. Bueno. O Partido Socialista ten alguma pregunta? Non, os socialistas non íbamos a facer. Pasamos aos rogos. Temos dous rogos para facer o goberno. O primeiro, trátase do seguinte. No pleno de decembro do ano pasado, o noso grupo fixolle unha pregunta ao goberno no senso de que os veciños das rúas Água das Mozas, Castelao e Pins nos mostraran o seu descontento porque non se instalaran ornatos de Nadal neses lugares nos que se sitúan varios comercios e negocios que fan que esa zona sexa moi transitada. O concelleiro, señor Ramos, contestounos literalmente que non se pudera facer máis, xa que os orzamentos son os que son, e para o ano, se se pode instalar algo máis, estaremos encantados. Os orzamentos, pois, efectivamente, siguen sendo os que vieron naquele momento. Non houve cambios ao respecto. Cando ustedes se contestan... Non sei cando vai haber ainda máis, ainda non acabei de rodar, Aí non vostede do clavo, só sabía. Por lo visto, tampouco este ano encontraron a forma para ofrecerlle a estes veciños a posibilidade de que as súas rúas tamén poidan gozar do ambiente navideño e, de paso, como decía o señor Ramos, quedar vostedes encantados os veciños e encantados vostedes. E como estes mesmos veciños pois nos volveron a trasladar o seu malestar por esa situación de sentirse abandonados por segundo ano consecutivo, faremos o mesmo que o ano pasado e rogaremos ao goberno que lle dé unha volta ao asunto e que adorme de algún xeito esas rúas, porque pensamos que aínda están a tempo de facer. O segundo rogo
é que a estrada que comunica Antís con Fonterros realmente é tan repetitiva, pero a culpa é súa, non miña. Bueno, pois así, como os veciños e usuarios da mesma parece que seguen sen ser merecedores da súa atención e aínda non tiveron a vontade de poñer remedio ao seu evidente deterioro. Vostedes saberán por qué. Para nós, a súa pasividade é incomprensible. Por máis voltas que lle poidamos dar, non chegamos a imaginar os motivos da súa inacción. Pois, por 13ª vez consecutiva, rogamos a este goberno que adecente a estrada que vai de Antís a Fonterros. Moitas gracias. Moitas gracias. Un matiz, é unha pena que o goberno non poda facer preguntas á oposición, porque eu teria unha pregunta que facer sobre este tema. Pero, como se xa pasou, tengo... Hoxe pasei por encima do barrenteiro, cando viña para o pleno. Pois entón, teñen robos, o BNG ten algún robo, perdón. Se algún día nos quere facer unha pregunta, non o pide, eu, por lo menos, respondo encantadísimo calquera pregunta que queira facer a oposición ou ao noso partido, nós responderemos. Unha vez vostede... O meu era un comentario retórico. Sí, vale, pero eu tamén estou dicindo de maneira retórica. Moi ben. O primeiro é que no anterior pleno fixemos unha pregunta sobre o protocolo para a xestión dos animais abandonados no noso concello e expuseron que na actualidade están a xestionar a través dunha empresa e relataron, ademais agradezolle a Conselleiro de Medio Ambiente que fixera tan detalladamente, os servizos que esta ofrece e os valores éticos que mantén. Dende BNG gostaríamos saber cales foron os criterios e que alternativas tiña e ten o goberno para cumprir con esta responsabilidade, polo que rogamos que se lle chegue aos distintos grupos da corporación o estudo ou un relatorio destas opcións ou cuestións que barallaron a hora de escoller a empresa que están traballando e tenemos que a golpe de contratos menores. O seguinte rogo é, unha proposta que consideramos a ben facela polo menos de maneira inicial a través dun rogo e é que os veciños da rúa do Tins, digamos que este era un lugar que antigamente se coñecía como o Souto e na época recente, chamouselle a esta rúa Tins. Considerábamos que era bo manter de alguma maneira o topónimo original deste lugar. Quizáis se podría barallar, mudar o nome da rúa por a rúa do Souto e cando menos facer, e isto dentro do robo, rogamos que o goberno faga un estudo para a recuperación destes topónimos que agora mesmo están no esquecemento e darlle valor de alguma maneira, ben se xa mudando nomes de rúas ou de alguna outra alternativa, e cando menos aquelas rúas que teñen nomes recentes que se visible que non estean deturpados ou, deturpados castelanizados ou que non se use unha versión castelán, porque hai pouco o Concello subeu un anuncio ao Facebook do Concello que tiña rúa Tines, e a rúa é o Tines, o río é o Tines, non existe tal cousa como Tines, non? Eso por poñer un exemplo, igual que a Avenida do Rocío quizás podría ser a Avenida do Resío, máis ben, pero bueno, para iso lle pedimos que fagan un estudo e cando teñan a ben a xeiro. Ben, e por último, queremos dialogar algo que xa lle trasladamos nun pleno anterior, e é que os usuarios do centro de día, agora mesmo en inverno, é complicado que cheguen ao centro de día unha vez baixen con as condicións meteorolóxicas de choiva en boas condicións. Rogamos en noso momento que busque unha alternativa, agora mesmo que estamos a punto de entrar en inverno, rogamos que se dé a empresa en atopar unha solución e arrasar problemas tamén das baldosas que escupen nesa rúa. Bueno, vamos nota. Ten usted algún robo? Non é un robo en si mesmo, pero, se me permite, os socialistas de Outes, coa elegancia que nos caracteriza, ímonos dar o luso este mes de non facerlle preguntas, como veu, nin robos, para que vostede e o seu grupo teña un bo Nadal e non se preocupen moito pola nosa intervención. E para todos
e todas, boas festas e bo Nadal. Moi ben. Bueno, pues usted fai aproveito o robo para... Pero como a última palabra, sabe que la ten. Pois rematamos o pleno non sen antes necesario unhas boas festas, non só aos grupos da oposición, senón tamén, aos grupos aquí representados, digo, senón tamén a todos os vecinos e vecinas do noso concello. Boas festas e feliz ano.